Tras varias campañas malas por mor da escasa produtividade, os mariscadores de Noia viron con impotencia como a sucesión de borrascas dos últimos días puxo en risco a actividade futura. A forza do mar arrastrou ata a praia de Testal unha gran cantidade de marisco, especialmente cría. Despois das campañas que tuvemos hasta ahora, como para non estar. Sí, estamos sin traballar, levamos casi un mes, ainda temos un mes máis de paro, e despois veremos, porque por aí non había moita cantidad, pero agora aquí aquí, sí, concentrouse aquí máis, viñamos de volta para aquí pensando que xa íbamos marchar e agora encontramos aquí todo aquí, sí. É tudo cría de berberechiño e cría, bueno, japónica algunha, pero berberecho é o que máis sufre porque tamén é un pouquiño máis débil e a japónica aguanta un pouquiño máis. É a que está máis viva. O berberecho tamén ainda hai vivo, pero claro, veu moito xunto. Está todo cuncha e foi moito oleaje, moito mar de fondo e traxo todo, vamos. E volveu-no a levar, que de feito había máis onte do que hai hoxe. Pero onte non podemos vir, entón, viñemos hoxe. O berberecho e a ameixa retirado hoxe de Testal volverá a sementarse nos bancos coa esperanza de que fixe ben na área e acade tamaño comercial de cara á próxima campaña. E bueno, intentamos quitar un pouquiño do que está medianamente vivo, porque tamén está moi tocado, moi mal tempo, moito oleaje, e leva xa 2 ou 3 días aquí e o marisco necesita enterrarse. Pero bueno, está moi tocado, Pero bueno, que vala, pois mira, polo menos quítalo de aquí, e lévano ao mar. Aínda que o exceso de auga doce derivado das chuvias e do baleirado da presa do Tambre matou moito marisco, aínda se observa bastante cría viva, polo que dende a directiva do Pósito son optimistas. Estes días de chuvias botáronos moito marisco fora, mas a parte tamén nos influen as presas do Tambre que abren as comportas cando é baixa mar, cousa que non deberían de facer. E nada, esta é a consecuencia toda destes días de chuvia e todo eso. Traballo ben vedes, quitáronse xa moitos barreños, moitos containers e nada, agora isto volvese a resembrar, a ver se agarra e queda nos bancos e non ven para a terra outra vez. Esperemos que agora estes días de algo de tregua o mal tempo e que nos axude un pouquiño, que a verdade é que o necesitamos tamén.